Imagínense vostedes que teñen un accidente co seu vehículo e que nese momento no que hai que dar parte á Garda Civil, pois se decatan, ou máis ben se decata a Garda Civil, de que en realidade non teñen vostedes unha póliza, que tiñan contratado unha especie de póliza fantasma. Bueno, pois moi atentos porque, como lles contábamos ao inicio, a Policía Nacional ten xa constancia dunha treintena de denuncias de persoas estafadas na provincia de Lugo, sobre todo. Unha oficina como a outra calquera, publicidade de compañías de seguros, cartéis con ofertas, un profesional traxeado e con cara amable. Todo parecía indicar aos clientes que se trataba dun corredor de seguros normal, pero era unha estafa. En Lugo, ducias de veciños levan anos envoltos nun calote que non deixa de sumar novas vítimas. O responsable é un presunto profesional dos seguros que levaría máis dunha década empregando o mesmo modus operandi. Primeiro, engana aos seus clientes con ofertas falsas para despois venderlles unha póliza que nunca chega a formalizar coa aseguradora e solicitando o seu pago en efectivo. Héctor Bello, presidente do Colexio de Mediadores de Seguros de Lugo e coñecedor do caso, dinos que nin sequera ten autorización para exercer a actividade. Polo que nós temos constancia, non é corredor de seguros como se presenta diante dos clientes. Ten que ter a autorización da Administración, ben seña da Xunta de Galicia, ben seña da Dirección General de Seguros. Constitúe empresas a nome das súas parellas ou exparellas ás que lle rouba os datos coa intención de non deixar pegada da súa actividade ilegal. A isto únese o movimento continuo das súas oficinas, que cada poucos meses cambia de localización co obxectivo de eludir posibles represalias. Unha vez que tes unha sede e salta pois un escándalo desta magnitude, pois buscas unha nova ubicación onde señas menos conocido. Menos coñecido, pero igual de polémico, porque nestes últimos días volveu saltar á palestra pública tras recibir unha malleira por parte dun suposto cliente. Con todo, nin esta agresión, nin as máis de 30 denuncias que acumulan a Policía Nacional de Lugo parecen amedrentar ao mentireiro profesional cuxa mala fama chega mesmo a Madrid. Apertura de un expediente por parte da Dirección General de Seguros. O inspector de Madrid se trasladou a Lugo para recabar datos. Ollo a todos os que queiran contratar un seguro, porque a pesar dos expedientes e procedementos xudiciais na súa contra, o estafador segue exercendo a súa actividade e sumando nomes á numerosa lista de afectados. Longa lista, efectivamente, xa se coñece a isto como calote dos seguros en Lugo. Este home leva moito tempo actuando, pero cual foi a orixe, digamos, deste calote, Bernardo? Pois as primeiras sospeitas sobre este falso corredor de seguros xurdiron no ano 2017, hai case xa unha década. En 2019 foi detido por cobrar pólizas que nunca chegaban a formalizarse e por introducir datos falsos nos contratos, pero malia iso, en 2022 chegou a ter oficinas en Lugo cidade e tamén en Meira, no municipio da mesma provincia. Pero en 2023 as denuncias disparáronse. Moitos condutores descubriron tras accidentes ou tras controis de tráfico que circulaban sen seguro malia teren pagado por el. Segundo a policía, o diñeiro nunca chegaba ás compañías aseguradoras. Dende entón, sucedéronse as detencións, os rexistros e centos de afectados que suman xa. Un deles é José Antonio, que asegurara 3 vehículos. A fraude descubriuse en 2024, cando a súa filla foi parada pola Garda Civil e comprobaron que efectivamente a póliza nunca existira. Hoxe estamos con el, con José Antonio, cun afectado que acabou pagando 1.800 euros á Facenda polos atrasos derivados, aínda por riba, da sanción Padín. Pois sí, o que comezou con un simple seguro de coche rematou por mudarlle a vida a esta familia, José Antonio. Tiña o seu seguro, o que parecía que estaba en regla, pero un control rutinario destapou unha realidade moi distinta, por eso viñamos aquí a Lugo, onde el moi bo día, José Antonio. Hola, buenos días. Ti confiabas no teu corredor de seguro? Sí, confiaba, porque, oye, o que menos pensaba que nos iba a estafar, hasta que veo a denuncia da policía local que estaba sin seguro. Claro, a túa filla, pois nun control rutinario de policía local, descobre que ides sen seguro. Que sentiches nese momento? Home, pois meus nervios pensando o que podía haber pasado. Entonces, claro, vimos a falar con el, e xo que non pasaba nada, que fora un error da compañía central, e xa se encargaba el de todo. E ti aí que sentiches cando el xe dixo que el se encargaba de todo? Eu confiei que era verdad, hasta que despois vemos a Hacienda
con unha multa de 1.800 euros. Fíxense Con vostedes, recargos. chegalle unha sanción da Axencia Tributaria de 700 euros que este corredor de seguros volve dicir que se encarga el. Exactamente. 700 euros que lle chegan de sanción, pero que terminan por converterse en unha sanción de 1.800 euros. Claro, por recargos. Eu pensei que pagara e non pagaba nada. Porque el decía que Sí, que se encargaba de todo, que tranquilo, que non había ningún problema. Hasta que veo un embargo. Claro. Embargo de 1.800 euros. Claro, que fomos pagando 100 euros todos os meses hasta que acabamos os 1.800. Ti volveches a falar co teu corredor de seguros? Non, desde aquela xa nada, xa fomos a denunciarlo, vimos que non era, que estaba seguindo ríndose de nós e fomos denunciar. Pero fíxense vostedes, vos ides a interpor esa denuncia e levades unha sorpresa. Sí, é tanto que chegamos ali, a policía xa nos dixo o nombre del. Entón xa un montón de denuncias dixo, mira, isto todo é del. Ainda aquí temos a súa denuncia. Ti que recomendación lle das a toda esta xente que nos está vendo? Que non se confíen, que comproben que está apagada, porque hai moito engaño. Pois, José Antonio, moitísimas grazas por atendernos. Gracias a vos. Xa ven, un seguro de coche que parecía normal, pero que rematou por mudarlle a vida a esta familia, compañeiros. Grazas, Padín. E que di o presunto estafador? Porque falamos con el. Esta é a súa versión. Si, no termómetro tamén quixemos falar ca outra parte. Procedemos a chamalo. Que tal? Moi bo día, son Rocío Padín, do Termómetro, Televisión de Galicia. Mira, hai afectados que aseguran ter pagado pólizas que nunca chegaron a estar dadas de alta. Que explicación lle dá vostede hoxe a estas persoas? Esos son feitos de fai 2 anos, que xa foron xulgados e xa se deu as explicacións convenientes diante do juez. E que vostede insiste en que algúns destes asuntos que foi absolto, pero a Policía Nacional confirma tamén que existen varias condenas no seu historial relacionadas con estes feitos, algunhas con penas de multa e outras que incluso están pendentes de execución e poderían rematar co ingreso en prisión. Como explica esta situación vostede? Vamos a ver, eu sei as sentencias que teño, sei as sentencias que están, e nada máis, non hai máis que explicar. E aparte que estes feitos son fai 2 anos. E que as forzas de seguridade falan ademais de máis de 30 persoas afectadas. Considera que están todas equivocadas? A ver, non vou entrar en esos feitos. Eso foi fai 2 anos. Por favor, de noticias máis actuales. Que esas noticias son de fai 2 anos. Xa deron vostedes fai 2 anos, xa falaron desos feitos. Así que non hai máis que lle decir. Pois tamén no termómetro falamos ca Policía Nacional e o que nos di sobre este home é literalmente que acumula agora mesmo 7 detencións policiais, a última en 2025, que ten 5 condenas en firme por estafa, falsificación documental e blanqueo e 2 penas de prisión suspendidas que se poderían volver a activar se o pillan delinquindo. Bueno, pois así están as cousas co asunto do calote dos seguros de Lugo.